O alcalde de Ourense vén de facer unha nova publicación nas súas redes sociais, co fin de analizar estas publicacións que se están a converter por méritos propios nun xénero literario en si mesmas. Noticias Dispersas contactou cun grupo de expertas en comunicación, ciencias do comportamento, xeroglíficos, educación infantil, numeroloxía, ciencias políticas, tarotistas... En fin, calquera que poidera atopar algo de sentido ante tanto despropósito. Despois dunha primeira ollada ás publicacións, todas as expertas consultadas solicitaron a baixa laboral por estrés e esgotamento mental. Pero en Noticias Dispersas non nos rendemos e co fin de manter informada a poboación fixemos unha exhaustiva análise a unha das últimas publicacións do alcalde. Foi esgotador. Hemos decidido mantener cerrado el auditorio de Ourense por el COVID-19, aplazando las artes escénicas. Observen o uso da terceira persoa para referirse a sí mesmo, rasgo inequívoco de trastorno disociativo da personalidade. Por outra parte, a expresión aplazar las artes escénicas, así en xeral, resúltanos curiosa. Tamén é significativo que o motivo do peche sexa a COVID-19, cando en declaracións anteriores aludía á falta de calidade na programación. Observemos tamén como o rexedor cambia de discurso dun día para outro. Que raro. Esta mesma semana, en declaracións ante os medios, o alcalde afirmou: «Es difícil tener unha idea inédita». Pois ben, esta cancelación de toda a actividade cultural é algo realmente único no noso entorno, xa que a meirande parte dos concellos de Galicia programaron, programan ou programarán actividades culturais nos próximos meses. Mientras que el Teatro Principal, dependiente de la Diputación, mantiene programación con obras musicales y teatrales cada semana. ¿Tal vez está criticando a Deputación? Interesante. Sigamos. Toda la oposición y diversos colectivos nos critican, nos apuntan con el dedo, susurran a nuestras espaldas y a mí me importa un bledo, afirmando que Ourense ciudad es un desierto cultural y que es la única ciudad de Galicia que no ofrece programación cultural. Es decir, en el fondo, están reconociendo que lo que se está programando desde el Teatro Principal o es una trapallada o es como si no existiese. Sí, está criticando a Deputación de Ourense. Que é raro, porque o alcalde precisa do partido que goberna a Deputación de Ourense para continuar no cargo, aínda que, segundo fontes consultadas por Noticias Dispersas, este partido non lle retirará o seu apoio, aínda que o rexedor saia á rúa armado cun fusil de asalto e comece a disparar indiscriminadamente. Para concluir esta análise, despois dun intenso traballo de investigación, o equipo de Noticias Dispersas non atopou en ningunha parte que entre as funcións da Deputación de Ourense estea a de suplir as deficiencias ou deixadez de funcións do Concello de Ourense. Seguiremos informando.